O inicio do curso escolar non está sendo nada doado nos centros educativos. Moitos colexios e institutos teñen problemas para adaptarse ás medidas anti-Covid. Nesta situación atópase o IES A Salgueira, que non pode utilizar o pabillón de Vilalonga porque non conta cun servizo de desinfeccións. Para loitar por un ensino de calidade, a AMPA do centro comezou a mobilizarse. Si tendo en conta que agora mesmo ten que haber máis separación ca nunca, o xinasio quedase pequeno para aulas de 33 alumnos. Vai ser imposible a súa utilización. E fora, isto aquí chove. É dicir, pode ser un inverno seco, como pode ser un inverno como o do ano pasado, e teríamos os alumnos sin facer educación física. Evidentemente non o podemos permitir, sobre todo porque temos un pabellón que se utilizou dende hai moitísimos anos. O problema co que se atopa o centro é que nin a Consellería de Educación nin o Concello se poñen de acordo para desinfectar o pabillón. Porque a Consellería non quere pagar a limpeza e o Concello ao ser educación secundaria, di que non é competencia deles, a pesar que o pabellón é municipal, e tampouco quere pagar a limpeza. O que non estamos dispostos os pais é a tolerar de que por culpa de unhas horas de limpeza, tanto a Xunta como o Concello non colaboren, non convenien de algunha maneira, non asuman de algunha maneira esa limpeza e que 700 alumnos queden sin facer educación física e poidamos ter pois eso, un ensino de calidade. Para o IES A Salgueira, este será un dos anos con máis alumnos matriculados. Para poder cumprir coas medidas anti-Covid era necesario aumentar o profesorado con 2 mestres máis. Isto foi fundamental para que o alumnado de bacharelato poida volver ás aulas. A verdade é que era normal que concederan os 2 profesores para poder facer un ensino presenciables en moitos, o sea, aí estamos cuadrando turnos, cuadrando gardas, cuadrando de todo, pero bueno, polo menos pode ser presenciable todos os cursos da ESO e bacharelato e ciclos. Dende a AMPA destacan a labor que fixo o equipo directivo do centro chegando a deseñar ata 4 protocolos. Mostrase contentos coas medidas adoptadas, aínda que asumen que se non traballan todos no cumprimento das normas, o risco sempre vai estar presente.